Epa, aquí estamos. Isto é Todo Mal, o programa que se paga con alcohol. Cabeceira. Todo mal, vaime a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dos subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quéronme matar. Todo mal. Espectacular a cabeceira, Marcos? Que che parece? Maravillosa. Non pode ser máis patética. Encántame. É que moitísimas grazas, Sergio, que é o chaval que nos fixo esa preciosa melodía. Bueno, mandónola, quero dicir, sin ningún tipo de interés económico, sin pedir cartos, o sea, así, a lo loco. El mandouna, pensoulle que estaba ben. O que non contaba era que a puxéramos. Agora basta joder, van a escoitar cada programa. Ahora, como nos empeza a dar cartos esa canción, imos flipar. O que vai flipar vai ser. Pois, dicía antes da cabeceira que o Todo Mal é un programa que se paga con alcohol, tal cual, porque ahora mesmo están nos chegando ofertas para facer colaboracións a cambio de darnos bebida. Que se creen? Que somos cantantes de orquesta, ao mellor? Sabes, eu agradezo de mil amores, pero eu non sei, parece vos boa idea ofrecerlles alcohol a dous fulanos que teñen un proxecto, un programa que lle chaman Todo Mal? Quero dicir, que opinarán os médicos de mezclar 15 chupitos de tequila cunha caixa de lorazepam? Eu prefiero que me deades os cartos e despois os gestionamos como, sabes, a nosa maneira, máis ou menos como que iramos. Efectivamente, o noso lema é no money, no party. No money. No money? No money? Como? Podes repetilo, por favor? Ai, me cago en Dios. No money, no party? No Múnich. No money, no party. Ese é o noso lema, vale? O noso lema é gilipollas non, pero colouse Carla e entón ahora gilipollas sí. O noso lema é, non é que queiramos cartos, o que pasa é que non somos subnormales. Vale. Entón, que hoxe é o programa 30. O noso programa está de aniversario. Por fin vai 30 programas. Vai empezar a ter o programa Todo Mal unha crisis existencial. A empezar a dicir, non sabes se casar, non sabes se ter fillos ou se ser feliz. Pode ser que o noso programa se lle empece a descubrir a cocorota. Que empece aquí a... 30 programas. Non damos un peso. Non damos un peso. Non, prácticamente somos como o Luar. Levamos 30 programas, eles 30 anos. Más ou menos o mismo. Artistas internacionales levamos os mismos. Nah, mentira, que levaban a Bonnie M. Hasta que o mataron. Foron levando hasta que... Vale, pois si queres empezamos co programa. No, eu cortaría aquí, cada un pasou a casa, non a casamos, non nos enfrontamos a ninguén, non nos dan de hostias pola calle. E se o deixamos aquí, pero para sempre. Acabar aquí nos 30 programas. Acabar 30, pum, como un señor. Bueno, veña, vamos a fazer unha cousa, vamos a fazer como Jesucristo. Vamos a esperar aos 33. E morremos. Vale, vamos facer 33 programas, pero que 33 programas, Oh, cuidado. Para que os 33 programas sean a hostia, os 3 que veñen teñen que ser brutal. Ao mellor traemos a Bonnie M. Hostia. Aí flipamos todos, Pois empezamos. Hoxe vamos facer un especial noticias. E xa facía tempo que non o facíamos e a xente está desinformada de todo. Pensei que dicías que a xente estaba expectante e a xente non está. Non, está desinformada. Pero non creo que lle dejamos non se vai a informar moito máis, Hai xente vendo zapeando para saber que é o que pasa no país. Entón vamos facer un... Ibas dicir algo a mellor a interrumpir. Non, dale. Vale, bien. Hoxe vamos facer un resumo das noticias do mes e ao final comentaremos algunhas das consultas que nos mandades por redes desta semana, vale? Veña, imos alá. A primeira noticia que me sorprendeu dunha forma escandalosa foi, atende,
chegan os cromos da Semana Santa de Sevilla. Te cambio el Cristo de la Exaltación por la Macarena. Espero que sea Macarena de Dale a tu cuerpo alegría Macarena. O sea, que hai chavales que están intercambiando cromos, pero en vez do FIFA, do fútbol e destes trangalladas da Semana Santa. Que dixo eu, xa había chavales os que lles daba mal rollo os cromos de Digimon. Sabes, imagínate o do Cristo da Exaltación. Me fai moita gracia que eu a única exaltación que conozco son as festas gastronómicas da exaltación do viño. É un Cristo que vai por aí en plan a tomar viño, chavales, porque igual ese cromo sí que eu quero. Agora vou dicir unha cosa, cuidado con esta merda dos cromos, que eu quixen completar o álbum do Mundial, deixei o sueldo e ainda non o acabei. A ver se vai destruir a unha familia porque che falte un San Roque ou unha merda destas. Mira unha cousa, así dos importantes, tes, que dis, o álbum de cromos do Mundial, non? Do Mundial, sí. Dos importantes, quen che falta? Fáltame Neymar. Neymar. Pode ser un futbolista ou o cantante de Fórmula Abierta. Non teño nin puta idea. Neymar, vale. Bueno, vale. Neymar sería para... Neymar no álbum de cromos do Mundial sería como no álbum de cromos da Semana Santa conseguir a Jesucristo. Estaría por aí. É o máximo futbolista, non? Sí. Bueno, pero dijo, o máximo futbolista. No. Neymar non é futbolista. Vale. Neymar é unha cupletera. Que pasa? Que sale nos cromos e hai que completar. Pero escoita, si Neymar é Jesucristo, despois por riba de Jesucristo está Dios. Quen sería Dios? Tocornal. Non te rías que non sabes quen é. Non, é que non fun capaz nin a rirme, verdad? O mellor futbolista de todos os tempos, Tocornal. Bueno, non existe. Xa non existe. Eu quero pensar que sí. Se morreu Tocornal e non me enterei, sería moitísima pena. Vale. Pois, claro, eu vendo esta noticia pregúntome como sería se fixesen en Galicia este tipo de cromos, sabes? Por exemplo, imagínate, para Pascua de Padrón. Sabes? Así como en Andalucía fan para a Semana Santa, na Pascua de Padrón, se fixesen un álbum de cromos, pois eu que sei, habería cromos da París de Noia, da Feira Cabalar, da Pulpería Mambís. Estaría meu cuñado na Pulpería Mambís no cromo, claro. Vai todos os putos días. Que non é que traballe ali, é que non sale dali. Claro. Está ben se se fixera da Semana Santa de Padrón, da Pascua de Padrón, pero a mí gustaría que se fixeran os cromos de Galicia. E entonces ver esa imagen no patio do recreo a un rapaz dicíndolle a outro: cámbioche a José Tojeiro por Manolo de Xaniño. Eu cámbioche aos tonechos. Non, os tonechos os teño repetidos, non fan máis que repetirse. Pois é guai, a verdad. O álbum de cromos de Galicia. A Liga Gallega. Que despois dalle. Ibas a insultar a alguén e prefieres, non, verdad? Sí, veña, mellor seguimos, non? Que por certo, ollo que agora ven aí a Pascua, a ver, hai xente, igual ti non sabes isto, pero hai xente que na Pascua lle gusta pimplar un pouquinho. Entón, ter cuidado, sí. Que me dices? O sea, estás me dicindo que hai un evento festivo en Galicia e que a xente usa o de excusa para emborracharse. Igual non se podía saber, ao mellor. No, hostia, aparte é a primeira vez que pasa. Hostia, que sorpresa. Pois eu quero dicir que hai que ter cuidado cos radares e cos controles de alcoholemia, porque... Vale, ese é o teu consello, non? Vean aí a Pascua e irmos emborrachar. Cuidado cos radares. Cuidado. Escoita, porque ten sentido o que vou dicir. Porque andan moito helicóptero da policía por aí mirando, sabes, como locos. Entón, de feito, estes días fíxose moi famosa unha noticia de que houve un accidente dun helicóptero da Guardia Civil, da DXT. Da DXT, bueno. E que pasou? Que despois do accidente fixeronlle unha analítica ao piloto. Unha analítica destas. E di, o piloto do helicóptero da DXT siniestrado en Madrid deu positivo en cocaína. E din, iba hasta arriba. Claro, porque iba nun helicóptero. Hostia, é que
E o piloto da DGT vai a drogado. Eu que sei que vai eu que sei que vai a... Non sei, o guitarrista do combo dominicano, vale. Vale, xusto o combo dominicano non ten guitarrista, pero... Pero hostia, un cantante de orquesta, vale, pero un piloto. Un piloto no, un guardia civil. Un piloto a guardia civil. Necesitas ser guardia civil para ser piloto dun avión. Sí. Sí? Eres piloto da Guardia Civil. Quen Eres dixo guardia... Papá. Eres guardia civil e piloto. Tes a doble formación. Pero Sí, eu sí, xa... sí. Aparte, tes que ter a chulería dun piloto e a chulería da Guardia Civil. Eres prácticamente Cristiano Ronaldo. De aí non te vai xe ninguén. Pero eso é como dicir que para ser guionista de Land Rover tens que ser gracioso. O sea, non é necesario. En teoría No, deberías, pero... Deberías, pero non sucede. Xa non sucede os que salen na pantalla, imagínate os que están detrás. Pero o fulano era piloto da Guardia Civil, non? Piloto do helicóptero da Guardia Civil. Da DGT. Dirección General de Tráfico, Guardia Civil, sí. Pois sí. Vamos a xogar aquí. A min cambian unhas letras e eu desoriento, me joder. Eu que sei. É un piloto dun helicóptero. A ti cambian que anda a controlar letras. A xente. A ti cambian as letras. Vas a comprar un billete para Barcelona e acabas pedindo un ron Barcelona. E cambias as letras moi habitualmente. É o que lle pasa a Paspadilla. Cambias unha letra e descontrólase. Sí. É como se cambias unha pastilla e xa se acabou. O fulano era piloto da DGT. Venga. E iba de cocaína. Porque isto é como cando os da policía local aparcan en minusválidos. Eles poden, sabes? É como un platino, pero eles poden. Pois sí, tal cual. Que, ollo, falando de Padrón e da Pascua de Padrón e de xente drogada, sobre todo, mira o que pasou en Padrón este mes. Estes meses que estuvamos en repasar as noticias. Este mes, que sei, depende cando vexas o vídeo. Non vou dicir esta semana, porque a mellor ves o vídeo para setembro e non é esta semana. Hai que falar así atemporal. Non te fagas agora a digna. Mandaron o vídeo ao móvil, tiñalo aí en galería, non sabes de cando é, e agora fasta flipada. Bueno, pois vale, pois a noticia di que un chaval salta al ruedo nunha calle de Padrón para torear os coches que pasan. Casi nada. Casi nada. Pode ser este chaval o Chayán Jallejo? Chayán Jallejo. É moi difícil dicirlo todo xunto. É un trabalenguas. Chayán Jallejo. O tío trabalenguas é uns 6-4 clavos en riba. Pois sí, o fulano colleu unha chaqueta e puxose ali na rotonda a torear coches. E o peor de todo, eso, bueno, unha persona totalmente ebria, incluso borracha, non pasa nada. Pero o peor é o amigo que di, vou gravar, e vou subir a internet. Sabes, en plan... Home, a ver, postos a que o teu amigo está facendo eso normal e xe dixeches 3 veces, sácate de aí que te vai levar un coche. Bueno, por menos gravo. O sea, que el non o gravou polas risas, nin o gravou, sabes, para ter un documento para mandar. El gravou uno para que o pillara un coche e dicirle, xe cho dixen. Eu teño unha pregunta sobre esta noticia que me parece que pode haber unha guerra civil. Por qué? Porque no titular desta noticia, que teño aquí, di: un joven salta al ruedo de una calle en Padrón. Chamaronlle unha calle en Padrón á esclavitud. Correcto, non quería abrir ese debate, pero si chamaronlle calle de Padrón á esclavitud. Mais calle? Que quero dicir que xa Padrón, o que ven sendo o centro urbano de Padrón, non ten calles. No. Ten corredoiras, como di miña abuela, pero calles non. Calles non. Pero ademais, fai moita gracia sí, claro, fai moita gracia o nervioso que te pos cando nos metemos con sitios. Sí, porque estou intentando non pisando huevos. Pero eu podo, porque eu son prácticamente de Padrón, entón eu quero dicir, eu podo insultar Padrón porque eu son de Padrón. Casi. Eso se pode, sí. Claro, se eres dun sitio, podes. Quero dicir, é como eu teño unha amiga que lle falta unha man e fai chistes de xente que lle faltan as mans. Quero dicir, literal. Entonces podes. Entonces eu podo fazer chistes ao mellor de cocainómanos. No, de gilipollas podes. Ya non quería dicir eso. O sea, a xente de esclavitud, por favor, que chama a Faro de Vigo,
con educación e respeto e explique, home, a ver, calle de Padrón. Bueno, aí xa nos metemos. Seguimos con máis noticias que pasan en Galicia, así, para meternos en follóns. Vale, mira esta noticia que compartía, vinho hoxe en Twitter a Cascarelo, que é unha noticia dun señor de 99 anos que sigue conducindo. É un tipo... Sí, o sea... A noticia sería que sigue vivo, que siga conducindo como me cago en Dios. Que quero dicir, como... É a pregunta de sempre. Como esa xente pasa o psicotécnico? Porque eu non teño cojones a ir pola liña do medio, nin a pulsar cando hai que pulsar, que che din pulsa cando pensas que vai salir a pelota. Pero isto, sabes? E todo mal, todo mal, todo mal. E sales de aí aprobado, non sabes como, entón este señor como fai? Pois igual, todo mal, aprobado. Eu teño a teoría de que esas máquinas non funcionan. Talle el co pé para que pite. Pi, pi, pi. Venga, así, máis ou menos. Eles o que queren ver é que te ben da cabeza. Por exemplo, se entras con 2 escopetas, a mellor danches que solo de moto. Se é que che miren, se estás ben da cabeza, eu non debería ter carnada de conducir, xe che digo. Pero bueno, o tal, que o caso é que lle preguntan a este señor cal é o segredo para chegar aos 90 anos... 90... Que dicir, 90 anos, pero non, ten 99. 90 e tantos. Cal é o segredo para chegar aos 99 anos con tanto éxito? E di el, non traballar nin ter fillos. O sea, fan, me tatúo el nombre deste señor, non sei, no pescozo. Porque di, o sea, que para ter éxito non hai que traballar. Por eso lle vai ben a Froilán, claro. E digo eu, se para ter éxito hai que non traballar e non ter fillos, ti porque non tes éxito. que non van igual a das dúas. Que cabrón. Que é moi importante que di por non traballar. E, joder, eso, lógicamente, non? Se non vais ao lombo sempre vives máis. E aparte di, por non ter fillos. Por eso se lle ve esa cara de amargado a Sergio Ramos. Ten un montón de chavales que non lle sabe nin o nombre. Non sabe ni... O Sergio Ramos fai un cumpleaños e non sabe cal é dele e cal é dos invitados. Xa máis dunha vez levou para a súa casa un chaval que non era dele e o rapaz calado, en plan, hostia, que gay hostia, porque vou para onde Sergio Ramos. E aparte non tens que aguantalo, que nos quería el, joder. O problema non é que traia os que non son dele. Porque iso, bueno, pasa un día con Sergio Ramos, pasa de puta madre. O peor é que ten botado da casa a fillos dele en plan, este colouse, este non é teu. É a pobre Pilar, que sí que é teu, raro, Sergio, joder. Se parece a ti, é todo. Que che digo unha cosa, o rollo non é, non lle din como vives tanto, porque vivistes hasta os 99, dinlle para ter éxito. Sí, porque nesta... Dime. Consideramos que ter éxito na vida é non morrer. O sea... Eu te dicir, porque eu, mellor, damos 99 anos e dixo, joder, a veré que lindo, que isto xa se me está facendo un pouco largo. O sea, que ti estarás dicindo que este tipo, por vivir 99 anos, é un fracasado. Porque non consigue ni morrer. Depende da vida que leves, joder. Quero te dicir, porque se non bebes, se... A ver, neste caso non traballa, non ten fillos, está facendo de puta madre. Pero hai xente que bota hasta os 120 anos e dixe como, ai, comendo sano, non bebendo, non indo de festa. Me cago en Dios, estás che facendo larguísimo isto, sabes? Non tes 120, tes 48, que pasa que para ti foron un montón de anos. Foron moitos. Pero, se este non traballou, chegou aos 99 anos, non, hostia. Pois xa sabes, hai que quitarse deso. Veña, apaga aí. Non, xa estou, esa filosofía a tope. A mí o que máis me gusta de toda a noticia, sin lela, porque eu fago as cousas así, sin lelas, é que a noticia di como cal é o secreto para ter éxito, e o éxito é conducir. Que outra cousa, aquí, isto non sei se debería dicirlo, pero a gallega e os periódicos gallegos falle moita gracia ir onde as señores maiores a dicirlle, ai, ainda conduce, joder, que mérito ten, que ben, que todavía conduce, ostra, que... Depois esa xente anda pola carretera. E non andan ben.
E depois ese señor de 99 anos é un fulano que non che para na rotonda. É que tens que ir ti pendiente del. E nas aldeas hai estes señores. É que, a ver, en vez de ir a promocionar e a dicir, sí, José Antonio, usted conduzca todo lo que quiera, vamos a enviar primeiro que estean ben e que estean conducindo según as normas de tráfico. Porque, e isto non é broma, cando este señor sacou o carnet de conducir, non había rotondas en Galicia. E ninguén lle preguntou, oiga, usted sabe como se fai unha rotonda? No, ele empezou a ver rotondas e, máis ou menos, ele entende como as hai que tomar. Estás-me dicindo que hai 99 anos non había rotondas en Galicia? No, claro que non. Hostia, entón, escoita, entón PlayStation menos. Só había a Super Nintendo. Hostia, vaya mierda. Pero que Galicia nos deixou ferrado, que asco. Vale, cambiamos de noticia. Parece ben? Venga. Veña. Que vou fazer un disclaimer. Para xente maior que conduzca todo o que queira. Pero que dentro dunhas normas e un mínimos, por favor. Sí, porque está a xente de 99 anos escoitando o teu podcast. É que... No, pero pas cousas malas sempre hai un. E se pode conducir, pode me atropellar. E eu tampouco estou aquí para perder vidas, que só non teño unha. Pero bueno, moi mal levada, así que da igual. Veña, seguinte noticia. Cuidado con Ourense. Hasta aí. Perfecto. No. É que é acojonante, porque mira que disfraz se marcou un fulano no Entroido. Poñen no periódico debaixo. Un home enxinzo tomando o sol. Ese é o disfraz. Non penses que é un home enxinzo tomando o sol. O sea, porque ti se ves eso, dis, que hai un home enxinzo tomando o sol no medio da calle. Non. É que foi no Entroido que se disfrazou de un home enxinzo tomando o sol. Claro, igual é un pouco difícil de entender o concepto, pero quero dicir, carallo! O sea, quitar a roupa, coller unha toalla e chimparte ali no medio da calle en xinzo, xa é un disfraz. Como se me lende di, vamos a disfrazar de porrero, e sale á calle. E xa está, onde está o mérito ese? O mérito é que sea en xinzo, claro. Claro, o mérito que haxa sol en xinzo, ese é o mérito, vale. En febreiro, ademais. O sea, o mérito sería da climatología, non do señor. Claro. Bueno, a ver, el que el puxo en peito, non fixo broma esta de poñer unha mallita así... No. El disfrazouse con todo, porque en Ourense o Entroido van con todo. Se non queda na casa. Non queda na casa, ni eso non se contempla esa oportunidade. Pues está moi ben disfrazarse así, con poquita cosa e arreando e listo. De que te disfrazaches? De home tomando sol. De que me disfracei eu? De persona que vomita por borracho. Cada un que ten que disfrazarse de cousas así... Que disfrazaste de persona que non fai a cama, por exemplo. Perdona, eu nin a fago, eu só la desfago. O dormir. Que és como un jabalí, que dormes como un jabalí. Teño que dormirme moito cando durmo. Tens que dormir moito cando durmes. Teño que moverme moito cando durmo, porque é o único movimento que hai nesa cama, entonces... Vale. Entonces, máis noticias. Unha veciña de Friol transporta restos de poda nunha silla de rodas eléctrica. Ojo, cuidado. Que a señora non ten problemas de mobilidade, pero colle unha silla de rodas, bótelle restos da poda para dentro e venga a funcionar, sin problemas de mobilidade, que tampouco ten problemas de mobilidade Kiko Rivera, e tamén sempre está sentado, efectivamente. Que non ter problemas de mobilidade non che impida non estar todo o día sentado. Claro. Que hai que ver a silla, É fantástica. Que a silla vai máis cargada que un ourensano o do martes de Entroido. Ojo aí. A verdade é que vai a tope. Non sei quen fendería a leña, pero se ela non quere coller unha carreta e ir de pé e usa unha silla de rodas eléctrica, dudo que fendera tamén esos paus, pero bueno. Ou a mellor quedou tan reventada que non daba nin andar, tuvo que ir na silla eléctrica. Ojalá lle fora pedir a silla aos Sergas prestada, solo para iso, que ti sabes que podes solicitar, sabes que che presten. Sí. Sabes, cubrindo o formulario, motivo del pedido, poda. Que iría podando, fixose daño, hai que dixer, non, que me fai falta así para podar. A podar. Se levou
Se levou o resto da poda nunha silla eléctrica que utilizou para queimalos despois. Un lanzallamas. É o máis importante, tería permiso. De queima, de lanzallamas, xa sabemos que non. Joder, claro, ese señor está todo o día aí actualizando a página da Xunta para pedir o permiso de queima. Cando lle caduca xa pide outro, por si acaso. Pero que vas queimar? Xa verei. Eu te quero ter o permiso. E depois se queimo non é cosa mesmo. Ollo, hai xente en Galicia que fai iso, que ten o permiso de poda por si acaso. Sabes que é como, por si acaso, que vas facer? Sabes? Bueno, que somos aquí Bolsonaro, vamos a prender lume a todo o monte. Bueno, non sei. Total. Ahora, que isto é unha tontería, pero faime gracia. Te imagínate un señor que vai, que ven de traballar ás 3 da tarde, cruzase con esta señora no coche, en plan, eu que acabo de ver. Eu dei o traballo porque estou tendo visión, xa. O señor de 99 anos que conduce di, isto podes adiantar. Non sabe, claro. O señor de 99 anos foi a que lle revisaran as pastillas. Di, mira, que eu estou vendo cousas moi raras, a mí estás metendo droga. A mí quitarme o permiso. Vale, outra noticia. Hoste, esta é das miñas favoritas do ano, De verdade, o sea, levamos 3 meses e creo que esta vai ser das top do ano. Porque di, detido ao esquecerse de guardar a navalla tras intentar atracar a un cego que non se percatou. Vou explicar, vale, a noticia. Lugo. Bueno. Vai un tipo, un ladrón, que quere roubar a alguén pola rúa, entón, cunha navalla, poñe a navalla diante a outra persoa, supoño que non diría nada, pero con tan mala suerte que o que ten enfrente é cego. Entón, o cego pasou dele olímpicamente, segueu reto, e o tipo dixo, bueno, pois nada, marcho para a casa. E que a navalla na man, marchou así pola calle, marcho para a casa, vou comprar o pão, xa me é unha, teño que facer un guiso de calamar, para ahora para que veñan os cativos da escuela, e veo o policía, ese fulano, e dixo, este señor que fai que a navalla, nada, que veño de atracar a unha persona, usted pase para a comisaría. Basicamente foi eso que pasou. Foi eso, punto por punto. Entón, eu entendo ao fulano, porque ti, ven un fulano e ti, joder, ti non atracas así, vou atracar, no, ti vas ca túa navalla, pensas, vale, vou buscar ao fulano, vou atracar, vou tal, non sei que, e saco, vou poñer a miña cara de malo, non sei que, e sabes, fras, e o tipo, como nin te ve, claro, obviamente, nin te veo. Entonces, joder, pero terás que dicir algo. Pero iso destruíte moralmente, joder. Pero que o fuerte do ladrón tamén é o efecto sonoro de dicir, dame todo o que tengas. Non. Claro. É que se só lle faz así que a navalla, non, necesitas un efecto de sonido, un claro. Chan. Sabes, Pero ti imagínate que vai o cego. Ti eres cego, e vas andando pola rúa, e de repente un tipo dixe, dame o móvil, e pensas que ao mellor queres ligar contigo. O non ver a navalla. Claro, non sei. O tipo destrueu moralmente. Ti imagínate ese pobre ladrón, en plan, hostia, que collóns ten o tipo? Non valo para isto. Non valo para nada. Son un puto inútil. Xa me dixo, mira, hai que estudiar. É que non valo para ladrón, tiña que ter feito un FP. É que onde vou, que nin me miran, Porque eu entendo, porque isto a mí tamén pasaba un mogollón de veces. Na discoteca, non? Na discoteca dixo a ti, oye, guapa, e nin seguir, E non son cejas, que é peor. Ao mío, se foran cejas, era cando paraban. Pero claro, non sei. Tampouco paran, porque son cejas, pero non son gilipollas. Joder, pois, increíble. O sea... Ahora teño unha pregunta. Claro, isto non o veo ninguén. Entonces, o tipo confesou. Eu non sei, macho. Quen sabe que o cego pasou de todo? Ou o cego chamou depois a policía en plan, acaba de intentar tragar o gilipollas, pero eu teño máis collóns que ninguén, e pasei con máis idade. Ou foi o tipo que dixo, a min detédenme, pero o cego ese que acaba de pasar de mí como de la mierda, que unha multilla hai que puller.
É que este é o mesmo truco que hai para evitar roubos. Porque eu teño lido en internet xente que che conta historias de que intentaron atracar e, curiosamente, cando intentas negociar, dan un paso atrás, sabes? Eu conozco a un tipo, é verdade, si, ti escoita, eu conozco a un tipo que o intentaron atracar e tiña 10 euros. E díxolle, vale, douche os 10 euros para ti dame cambio, que necesito 3 para o autobús. E o ladrón empezou en plan, como que che dou cambio? Nada, dame billete de 10 euros. Que non, eu douche os 10 euros, pero ti dame cambio, que me fai falta para o autobús, sabes? E fixeronse a negociar e ao final non lle roubou, claro, porque é como, mira, que me das máis pena que outra cousa, joder. Hostia. É así que xa sabedes, se algún día vos queren atracar, Facedevos os cegos. Cuidado, non vos bajades os xordos. Non vale que che digan, dame todo o que tes de ti, non choen. non teño nada, non oio. É moi importante, se sodes ladróns e pasan de vos, jardada na valla. Porque sí, claro, consellos para ladróns tamén, porque seguro que nos ven moitos. Imagínate, pois máis que personas decentes seguro. Imagínate a un fulano por Lugo que na valla así. Sí, é que é tremenda. Pero bueno. Ahora vamos a falar un pouco das noticias que lle pasou aos famosos, ao famoseo. Vale, e se non te importa este tema, ao mellor vou ir preguntando a ti que levo lo mellor, porque ti eres no todo mal, eres a Lidia Lozano do todo mal. Sabes? O que pasa é que ti faz o chuminero peor. Entonces, o baile, dis. Claro. Vale. Mira, non che vou pedir que me fagas o chuminero porque teño medo a pasar vergonza allea. Eso teria que ser un especial bailes locos. Vale, especial bailes locos. Vale, sí, mellor, porque eu sempre estou co pijama da parte para baixo, entón así mellor outro día que me viste. Que a xente estará pensando, dixo pijama, e levará un pijama. Cuidado, non é un pijama, é un montón de mierda con algo de pijama debaixo. Porque ten máis roña ese pijama. Para empezar, teño dous, vale? E os dous cheos de mierda. Que diste, ten un para meter na lavadora cando... Non, son os dous para ter cheos de mierda. Bueno, en fin, sigamos. Non lle gustou o tema. Empeza a sección Sálvame Pexejo. Que xa había tempo que non a facíamos, por certo, que Vale, podémoslo repetir, veña. Sálvame Pexejo. Non era así. Berras moito e colapso o sonido. Vamos repetir outra vez. Sálvame Pexejo. Hostia, pero que como é de inteligente a tecnología que cando intentas cantar colapsa e non se oye. Claro, porque é lista. É lista a tecnología, Tamén a veces te chapaja a cámara, porque é lista a tecnología. Vale, pois eso. Noticias de famoso. Vale. Eu, si non te importa, si me explicas o que pasou estes días con Fernando Alonso, agradecería hecho de mil amores. Explico yo sin ningún problema. Venga. Fernando Alonso está de noticia. Vale. Está de súper noticia. Porque está saliendo con Raquel de Rosario. Sí, muy bien, Internet Explorer. Raquel del Rosario, ¿cal era? El sueño de Morfeo. El sueño de Morfeo, sí. ¿Y qué cantaban? Música. No, eso seguro que no. Non sei o que cantaban, pero... non sei, pero... Que nunca volverá... O que me gustaba Raquel de Rosario que ela era canaria e andaba con os asturianos. Era como un choque de cultura, sabes? Era como, hostia, sí. Canarios con asturianos, non che pode pegar menos. É como ti de lado de Más Iglesias, non pegades nin con col. O día que me ligo Más Iglesias e flipar todos. Sí. Ese día Más Iglesias irá moi borracho. É posiblemente drogado. Por ti, que é o peor. Veña. Que lle pasou a... Fernando Alonso está de noticia, está de moda, está súper tal. Bueno, de moda. A non ser que volvera a estar de moda a jorra azul e amarilla que estuvo no 2000. Que eu sempre quixen ter unha. Que xa ten no armario e ainda usas para sacar as patacas. Esa é de Ratibrom.
Vale, veña, deixo-te explicarlo. Que lle pasou? Vale, Fernando Alonso está de noticia porque nombraron unha comisión, pero el di que se nega a ir se non presentan as cuentas do ano pasado. E que el que non vai. A Fernando Alonso o que pasou foi que conseguiu quedar terceiro no Gran Premio de Bahrein. Terceiro. Pero non ganou. Pero quedou terceiro. Hostias, e hai o follón, é o tipo de noticia porque quedou terceiro. Sí, claro, pois ten moito mérito, quedou de terceiro. Ten moito mérito, claro. Vamos a ver. Xa que mencionastes, que Fernando Alonso quede de terceiro e iso se festeje é como se eu lle entro a Más Iglesias, me fai unha cobra e as miñas amigas o celebran dicindo casi follas, bien! Non. É como, sí, pero non. Sí, pero estuvestes cerca. Estuvestes cerca. Panexastes así un pouco o ombro. Pero non consumastes. A ver, pero que quedou terceiro. Vamos a ver, como te explico? Como te explico? Mira, as túas amigas darían o aplauso e o mérito porque é como un plan, joder, chegaches a estar cerca del sin que intervira a Guardia Civil. Entende? Entonces, claro, Fernando Alonso, o coche que ten, quedou terceiro. Joder, ten un mérito de la hostia. Entonces apláudese eso, sí. Porque ten un coche que é unha mierda. Sí. Que ten un Renault 5. Coño, dera. Non sei se é unha mierda que o de Fórmula 1 tampouco sei moito, estamos aquí de expertos. Pero ten un coche moito peor que os outros. E con un coche moito peor, sabes, consegueu chegar de terceiro. Entonces, o mérito ten o coche, que o coche é Rayo McQueen. Non sei, que che pasa con Fernando Alonso? Non lo odias. Que quedou de terceiro. Para mí quedar de terceiro é, quero te dicir, é el primero de los peores. Non, eu para mí ou ganas ou estás fora. Por eso a orquesta número 1 neste país son los coleguitas. E os outros están todos fora. E o resto son unha puta mierda. Listo. Jaraste moitos inimigos aquí e mira, conto. É que los coleguitas somos moi amigos porque nos comparten cousas no seu Instagram e no seu TikTok. Así que a nosa orquesta de cabeceira son los coleguitas, que son el combo dominicano máis barato e mellor. Máis barato, ser mellor xa é ser máis barato, non? Exacto. En todo mal, polo menos. En todos lados, quero dicir, ti que prefieres levar a unha festa a unha orquesta que mi madriña custou moitos cartos ou a unha orquesta que non valeu tanto e pásalo ben. Si total non é para mirar pela. E así os cubatas están máis baratos. Pouco se habla dese tema. Claro, ti chamas as dos coleguitas e gracias a que os coleguitas están en tu verbena de referencia, cubatas a 3 euros. Cubatas, sí. Quintos a 1 euro. Claro, se traes o combo dominicano, hai que facer botellón. É bonito eso? É bonito eso. Que estamos nós aquí? En América. É que esa é a típica trangallada que fan os americanos. Sí. Sabes? O máis caro é mellor. Ou estás aquí nun bar e tens que pagar unha propina porque me sale dos collóns. Pois é o mesmo. Aproveitando para sacar traumas, Pois hai que deixar propina sempre. Sí, pero non porque te obliguen. A non ser que sepades que o dueño do bar lle obliga a compartir as propinas. Porque a mellor hai un camarero que é un puto subnormal e eu sí. Non, o peor, que haxa un bote de propinas que van para o jefe. No, entonces hai que queimar onde non hai que dar nunca propinas é en bares onde hai unha campanita cando das propinas. Eu quero darlo en silencio. Claro. Non me para dar a ver. No. Se quixera fazer eso, colleu o billete e decía voulle dar propina a este subnormal. Pois non fago. Bueno, da igual, acabamos o tema este, non? No, bueno. moi importante. Fernando Alonso quedou terceiro e Carla está moi en contra. E hai moita non estou en contra, dixo que para mí non é para tanto. Que non che ten ningún mérito. E hai moita xente de Galicia que pensa o mismo. Ahora, se Fernando Alonso ten unha mínima se pon para ganar o Mundial de Automobilismo, vamos a tope con el. E así vos subir todos ao carro, aquí sí. A ver, eu vou a tope outra vez. Se saca as jorras azules e amarillas. Se non paso. A mí o que me gustaba de Fernando Alonso cando era el nova máis era que tiña esa jorra azul e amarilla. Eso era unha preciosidade, que ibas por aí acampabas moitísimo, joder. Ahora, se non saca esas jorras, eu paso. Pasas de Fernando Alonso? Sí. Mira, que lle fixo unha canción Melendi. Fixo unha canción Melendi para... Como é? Creo que lle fixo dúas. Dios, todos os tontos se xuntan. Creo que a canción é algo como Alonso, pasa machusta que eu ainda aproveito. Venga, wow.
Fernando Alonso, que tamén estuvo saindo con a que presentaba os Supervivientes. Lara Álvarez, non? Hostia, pensei que era Jorge Javier. Que creo que facían mellor parella. Sí, é verdad. Que somos dos petisos e cuadradetes. Vale. Pois ahora xa damos moita información. Seguimos. Información de calidad. Falaba de Maxi Iglesias antes, agora outro... Non falas de outra cousa. Eu cada vez que te vexo, máis Iglesias pa aquí, máis Iglesias pa lá, máis Iglesias no esto, máis Iglesias no outro. Se poderedes etiquetar a Maxi Iglesias nos meus vídeos, nos que salgo eu, solo. Vale. Entonces vou aproveitar para mandar un guiño. A ver se así me... Intrahistoria. Veo outro día dicíndome hostia, non sabes o que aprendín. Aprendín a giñar, vas flipar, vamos facer no programa. Vou che dar unha primicia. Non aprendestes. Non aprendestes, te non practicando. A ver se para a semana. Seguiremos informando da evolución dos guiños de Carla e por ahora, Vale. Pois se ti mandas un mensaje a máis Iglesias, eu tamén quero mandarlle un mensaje a mi crush. Quen é a tua crush? Non pensei aínda. Pois penso e despois facemos. Porque claro, ti tiraches un triple, pero eu quero tirar a tablero. Quero que poida pasar. Hostia, o meu non pode pasar. Tes escopeta. Para obligalo. Si non tes escopeta. Bo. Veña, que te estamos deixando quedar moi mal. Tes moitas posibilidades. Tes moitas posibilidades de ligarte con máis Iglesias. Pero non é ligarme, é ter unha relación sólida e estable que dure polo menos 15 días. Hola, onde vas ti? Home, 15 días, joder. Damos tempo a ter 2 fillos en 15 días. Conózcote bastante. Non digo que seas que non o vayas a aguantar 15 días, pero ti a él seguro que non. Ti unha persona máis de 3 horas estorbanche. Sí, é verdad. É verdad. Bueno, non pasa nada. Irémonos acostumbrando. Veña. E falando de guapos, outro guapo que está de moda estes días, Martiño Rivas. Por qué? Di a noticia así, que Martiño Rivas luce a mítica equipación do Depor no Hormiguero. Que dixo eu, como é posible que a Martiño Rivas lle quede así unha camiseta de fútbol e o domingo ti vas a ver o partido de veteranos do Esclavitud contra o Recesende e o máis sexy que hai son os chasquis que hai na cantina? O máis sexy e o máis apetecible. O máis exacto. Como é posible iso? Porque son outras calidades. A camiseta do Esclavitud do Recesende non ten ese garamaje, que é moi injusto para o xogador de regional que poñas este exemplo, porque Martiño Rivas con esa camiseta luce calquera. A ver como lucía el ca camiseta do Recesende 14 cubatas o día anterior e un plato de callos o xa mañá. Que o tipo seguro que non comeu durante todo o día e fixo unhas flexións antes de salir, que non las sabemos todas, Martiño. Bueno, vale. Pois eu sei que neste programa me teño metido moito co deportivo e desde agora quero dicir que son fan de Martiño Rivas. En fin, está... Vai verdade que se fíxose nunha noticia porque Martiño Rivas vai ca camiseta do Deportivo. Eso é como insultar un pouco ao Deportivo, non? Home, a ver, ademais levaba a camiseta de Feiraco. O sea, de fai 20 anos. De fai 20 anos. Que foi como un plan, é que de agora non conozco a ningún. Entón, para de cando me gustaban hasta agora. Martiño leva da hora, se fan da hora, e, claro, non é que cando ganaban a liga gustábame. Home, claro. Tamén a miña veciña lle gustaba o seu home cando tiña 20 anos, e agora non lle gusta, pero non por eso anda con unha foto en plan, antes mira como estaba, Que digo, a cousa no fútbol está un pouco regular, Podes explicar un pouco que pasou a Sergio Ramos? O sea, desde pequeno, que non lle pasou ese home. No, que escoitei que deixou a selección. Que vi unha noticia, Sergio Ramos anuncia que deixa a selección. Si non o convocou o seleccionador.
Non o convocou? No. O sea, despediron. No, non o chamaron. O sea, non o chamaron e poñen outra persona no seu sitio. Sí. O sea, non o chaman, mandan a merda e collen a outra persona para o seu sitio. Vale, é como se eu, por exemplo, metáforas, vale? Para unha persona que non lle gusta o fútbol. Como se eu, por exemplo, a miña parexa a mando a tomar polo cu porque estou con outro e el di, deixei eu. Sí, pero con valores. Vale. Un poquito tóxico el fútbol, ¿no? A verdade é que se tratan mellor na Isla de las Tentaciones. Pero, bueno. Pero na Isla de las Tentaciones non hai cantina. Hai que... non ten o seu pro e o seu contra. Mira outra cousa que me chegou a min de fútbol. Que Piqué se picou. Parece un trabalenguas. Piqué se picou. E non che gusta o fútbol? Non che interesa? Non, cero. Ahora, o Depor porque Martiño Rivas. Esto porque Piqué. A mí non che gusta o fútbol, pero sí que che gustan os guapos. Pode haber algo aí de... Pode ser. Pero, que pasou? Más ou menos. Non. Hostia, a ver, explico xo máis ou menos. Sí, explícamo pa tontos. Non porque eu non poido entendelo, sino para que, por si acaso hai alguén que lle costa. Non, vou explicar pa tontos porque eu son tonto. E Vale. aparte non me enterei moito e estáme explicando o que che explique algo que non me enterei. Vamos a ver. Piqué ten unha liga de fútbol. Buah, Perdón. que follo. Piqué ten unha liga de fubito. Non é fútbol. Que lle chaman... Eso enteréme, que lle chaman los porcinos. Non, ese é un equipo. E vai, que pesa 100 kilos e ponlle o equipo porcinos. E a la gente le parece normal. Vale, entón Piqué fixo unha liga e chamoulle la Kings League, porque ele é así, humilde. Ele non lle gusta dar chamada a atención ni nada. Entonces, que fixo Piqué? É o presidente, entonces hai que facer o que el di. Bueno, claro, ti tes unha liga, pájalos con tal e ti eres o jefe, en principio todo gordo. Ele iba a poñer Kings League ou franquismo, eran as dúas opcións que tiña de nombre para a liga. Entonces, o tipo, os chavales empezaron a decir, que me pita un penalti que non é, e o VAR non o revisa, o sea, o do fútbol de toda a vida. Perder, e en vez de decir, perdín, non pasa nada, protestar e chorar e botarlle a culpa ao árbitro. O que é fútbol, o que se chama fútbol. Vale. Entonces Piqué dixo, que me protestades. Pois, como son Piqué, pícome e boteime fora do grupo. Do grupo de WhatsApp? Sí, do grupo de WhatsApp que temos. O sea, fixo unha técnica que non a fai ningún quinceañero. Perdón. Sí. Eu sí que a fago. Eu quero dicir, eu aquí estou a tope con Piqué, quero dicir, a min, eu vexo ahora no WhatsApp, no móvil, ten añadido a un grupo, non miro nin de que é, bótame fora. Quero dicir. Así están Martiño Rivas e máis Iglesias añadindo a grupos patríos e ti, bueno. Hostia, non pensara. Me cago en diala. Mira por que tontería se perde, Se perde un buen trío. Pois eu aquí estou a tope con Piqué. Sí? Gustache a idea de botarte do grupo? A mí gústame moito bloquear a xente en WhatsApp, salir de grupos sin avisar e facer ghosting. Son as tres miñas cousas favoritas. Non aprobadas por a miña terapeuta, pero a mí gústame. Vouche explicar para que me entendas, porque falei que a tua terapeuta. Ela con que non queimes as cortinas está encantadísima. Ela vai por aí, mira, un día, se dou esta semana, douna por un... Pois eu non estou de acordo en que abandone o grupo de WhatsApp. Porque a liga é del, é o administrador, que vota aos outros todos, hostia, por que marche? Porque agora fai un grupo de sol e menos problemas. Eu teño un grupo con WhatsApp comigo mesma. Eu teño un grupo de WhatsApp comigo mesma. E aí vou anotando as cousas todas, que claro. No, o problema non é que teñas un grupo de WhatsApp contigo mesmo. O problema é que tes conversacións. Claro, e discutides. Claro, e dixo, este é o normal, verdad? Sí. E xa está, eu quedo contentísima, plan. Aí alguén dándome razón. Bueno, seguimos con noticias de famosos, veña. Isto espectacular. O sea, isto que vou contar agora hai que... Información de primeira calidad. Gisela... Para. Non sabes quen é, claro. Para. Dixeches que iba a falar de famosos.
Que me ves ahora con Gisela? Oye, dale. Gisela, sabes que cantaba Gisela? Aí, metinche nun compromiso, xa non vales para pasar palabra, ti. No. Gisela recoñece que tivo un romance con David Bustamante. Boom! Desde aquí quero mandarlle un mensaje a Gisela. Gisela, tranquila, non pasa nada. Todos cometemos errores. Eu, por exemplo, nos 2000 levaba flequillo. Hai fotos deso. Sen queimar, no. Bueno, Gisela e David Bustamante, cuidado. A mí gusta moito que di Gisela reconoce. Claro. O sea, hasta me daba lle vergonza. E dixo Gisela, sí, ao final, sí. Tal cual. David Bustamante é cantante. En principio, sí. Entre moitas comillas. E gana máis cartos vendendo colonias. Non sei a que cheira a colonia, pero non me extraña. Molaba comprar a colonia de Bustamante por probar un día. Sabes por que se vende moito, seguramente? Polo menos en Galicia. Para botar as leiras para que non vai ao jabalí. Que é unha cosa que se fai moito aquí en Galicia. Mentira, porque jabalí atrae jabalí. Entonces igual es a Bustamante. Cheira a feromonas e di, uno de los míos. Bustamante e Gisela son do primeiro Operación Triunfo. A mí non me sorprende que se liaran. A mí o que me sorprende é que lles acorde. O sea, que isto tuvo que ser no 2001. No 2001 xa me mataba eu a pallas. E agora... Tamén. Aí seguimos. Aí vai ver clase que Gisela di confeso que sí, que me liei con Bustamante. E cando lle preguntaron despois a Bustamante por isto, dixo, quen é Gisela? Contesto che o Busta. Gisela é das de Operación Triunfo 1 a que contrataron para as pelis de Disney. Hostia, é un dibujo animado. É Frozen. No, un dibujo animado aquí con Matamoros. Gisela ponlle a voz, canta. Vale. Entón, a ver, espera, a ver se me acordo, naquela edición liáronse, creo, Bisbal e Chenoa, non? A parella de España, os bons, os buenos, é como Piqué e Shakira en CD. Non? Despois, ti te crees, Gisela, que están Bisbal e Chenoa facendo o columpio na sala de ensaios e que nos importa algo que a gente se coma a boca con Bustamante? Ti te crees que lle importa a alguén que se vai paralizar o mundo por eso, Gisela? Creo que está pendiente de eso nin Bustamante, joder. Ahora, tamén che digo, liáronse nesa edición Bisbal e Chenoa, Gisela e Bustamante, Alex e Verónica, Naín e Natalia. É máis fácil follar en Operación Triunfo que en First Dates. Eu creo que chamaban o T como abreviatura de Operación Tailandia. Hostia, macho, como cheiraría esa casa, seguro que hai mellor cheiro na xaula dos monos do zoo. E menos monos. E lesións. Que podes ter unha lesión sexual. Por exemplo, podes joder unha cadera porque resbalas e caes ca corrida de Bustamante. Eso podería pasar. Vou te dir unha cousa. Nesa casa estaban todos nominados a ETS. Mira, vou te dir unha cousa. Conoces e lle ligue a todos os de OT1. A todos. A Alex incluso se lle conoceron varias. É que hasta... bueno, menos a Alejandro Barreño. Barreño? Non sei ni quen é, joder. Eu que sei. É fácil porque era o que non quitaba a gorra. Por eso non concretaba. Non lle botes a culpa a gorra. É como se ti dis, non ligo nada polas gafas. Quítalas non lle gustas ni a tua nai, igualmente, que eu te tira a culpa non é... Mentira. Que ainda me dixo o outro día. Que guapo estás pa quen és ti. Con gafas ou sin gafas. Ela dixo, tampouco entremos en detalle. Podemos cantar unha canción de Fórmula Abierta, xa que estamos. Venga. Fórmula Abierta, a ver.
Más te quiero y quiero. A ver, más. Esa. Fórmula abierta non é isto de que estás con parella pero fodes con quen queiras. Esa é outra movida. Fórmula abierta era Javián, Geno, el otro y la otra. Non eran os de quero montarme en tu velero. É que ese tipo non é nin de Operación Triunfo, creo. Ai, é que esa canción é buenísima. Logo non me interesa. Ti queres cantar esa? Canta esa. Nos esperamos. Nos imos te esperar. Ti dalle, canta. Dios, estás poniendo acá el sufrimiento. Espera. Vou ver como los de la voz. Si canta, non manda unha volta. Veña, empeza. Veña, va. Espera aquí para dar unha volta. Dalle. Venga. Quiero montarme en tu velero y dete yo el sombrero y hacemos eso. Ay, ay, ay. Marcha, qué cabrón. Ai, que pouco se aprecia o talento nesta casa. Nesa casa, nesta pescamos, ¿no? Por eso marchei. Pois mira. Para agora me teño que recolocar, aquí teño que pillar, que teño unha mantita por encima das perras, como se fora un vello. Perdón, como se fora non. Como que son? Pois seguimos falando de parexas, se che parece ben. Gisela, Bustamante son unha parella, podemos... Super estable. Eu, para min, se dura o morreo, se dura máis de 15 minutos, eres pareja estable. E tes dereito a unha pensión e a manutención. E a viudedad. Vale, seguimos con parexas super estables. Tamara Falcó e Íñigo Onieva. A noticia di: menos noche e máis misa. Tamara Falcó e Íñigo Onieva disfrutan do seu plan favorito antes da boda. Menos noche e máis misa. Menos noche e máis misa. Parece o slogan dun centro de desintoxicación cristiano. Non? A ver, menos noche e máis misa. É que faz que a misa do gallo. É incompatible. Claro, para convencelo de que fora a misa, Tamara dixolle: mira, cariño, xa verás como che gusta que ali tamén hai viño e é gratis. E dixolle: voy. E poñen tapa, cuidado. É verdad, poñen tapa tamén é gratis. Señora, a misa lo mejor. Bueno, gratis os collóns que proban un fulano vai che. Bueno, a voluntad. Como os compoñedores. A voluntad. A voluntad. En fin, bueno. Íñigo Onieva. Cuidado, esta noticia non pensei darle nunca. Íñigo Onieva está deixando a noite para ir a misa. O sea, como ten que follar Tamara Falcó? Non, é a única cousa, é o único que justifica. A única razón que pode haber aí. É que non me apetece imaginalo, ou si? Se gomitas é que o imaginaches. É que ademais é un cambio radical. Deixar de sair de festa para ir a misa, que son dúas actividades compatibles completamente. Porque ti, ao sair do after, podes ir para a misa, como fan os concejales do urbanismo. E non pasa nada. Joder, a verdad, podemos dicir que cambiar a noite pola misa é como pasar de ser Froilán a ser Iniesta. Bueno, de color de piel máis ou menos son parecidos, pero... Sí, eso teñen o mismo. Eso teñen o mismo. Ai, que fuerte. É o que non sei, é que necesidade hai de cambiar a xente. Se a Íñigo lle gusta a noite, que se case cunha camarera. E se a Tamara lle gusta a misa, que se case cun cura. Listo. A ver, eu creo que non se pode. Sí que se pode. Eu coñezo a un que se casou cunha camarera. Pode ser. A un que? A un cura? A un amigo. Ojo, que a mí gusta me resaltar isto que di a noticia de disfrutan de su plan favorito. Home, eu creo que é máis favorito para un que para outro, sabes? Antes, Íñigo Onieva, antes de estar con Tamara, pensaba que Genuflexión era unha discoteca de Paradela. Que fuerte, tío. Mentira. Que Íñigo Onieva sempre foi moi religioso.
que xe lle gustaba ter varias mulleres. Non religión católica, pero era religioso. Pero, claro, non pode ser da religión musulmana porque non beben alcohol. Pero ele gustalle picotear o que máis lle gusta de cada religión. Vale. Vai de aquí, Isto vai de... Vale, pois nada. Imos con outra relación superestable. A infanta Cristina pagará 25.000 euros ao mes a Iñaki Urdangarín. Cuidado, Como tes que ser para que a túa ex che pague por non aturarte? O sea, é que moi loco, Increíble, increíble. Ya, para mí, aducho 25.000 euros e sácateme de delante. Conozco xente que o faría. E sin ser co seu ex tamén, Sí. Parece ser que lle van pagar para que estea calado. Si teñen que pagar aí, si arruinas. Aí sí. A ver, espera, que a mellor hai xente que nos escoita que non sabe quen é Isi. Isi é como Jorge Javier Vázquez, pero en por dos, sabes? En velocidade por dos. Como cando un amigo che manda un WhatsApp moi largo e ti lle das rápido, rápido. É iso. Como ten que ser de crack Urdangarín? E lle saca cartos ata a divorciarse. Esta é capaz de sacarlle cartos hasta o tío Gilito. E sempre se dixo que xogadores de balonmano, porque sabes que Urdangarín foi xogador de balonmano, foi olímpico. E sempre se sabe que os xogadores de balonmano teñen a man moi grande, pero que el tamén a ten larga. Bueno, vamos deixar hasta aquí as noticias de famosos. Porque agora vamos a resolver as dudas que os nosos seguidores nos mandan, que sempre nos mandan consultas, dudas, que opinemos sobre temas e tal. Entonces, vouche enseñar algunhas das que nos mandaron, vale? Correcto. Hai aquí unha rapaza que nos di: hola mozos, hoxe invitáronme a unha boda. Pola experiencia, en vez de boda, a máis ben un futuro divorcio. Estaría feo poñelo na invitación, non? Benvidos ao futuro divorcio de Antonio e Manuel. Pero ele di: todas as miñas amigas xa se separaron. Eu só penso nos cartos tan mal invertidos que fixen. O regalo, 500, peluquería, 90, vestido por complementos, 450, daño colateral ao fígado sin calcular. E despois sepárense. Eu perdo cartos. Joder, é que non pude explicarlo mellor, macho. A verdade que explicaches espectacular. Un puñería hecho un 10. Si te ve máis iglesias, non gomita. Pero... o sea, despois falamos do tema e de todo, pero é que empezaches a numerar as cousas e eu só me veo unha cousa á cabeza. Esta rapaza que é? Amiga de Tamara Falcó? Quen regala 500 euros e gasta 450 en vestirse? Normal. É que ao final, máis ou menos, é o que gastas, porque se vas con parella, non, menos de 250 por cada un. Hostia, pero cada un que se safe. Ela está dicindo que lle dá 500 euros a ela. Sí, bueno, pero ti imagínate que de a súa parella é pa que rin, terá que pagarlo, que non lle dá un peso. Claro, que depende que sexa a túa parella. Si está salindo con Paquirrín, para que gasta 90 euros en peinarse? Xa vai follar igual, que se folla lo que sea. Tamén, claro, é que... non sei que iba a dicir. Non sei, pero eu que vou a todas as bodas co mismo traxe que comprei a primeira vez, que para o paso para a festa esta de cando acaba a carreira, vou con ese traxe. A graduación. Eu digo, gasto en peluquería. Ducha, que é o máximo que fago. Gasto en roupa. Nada. Traxe que xa teño. Regalo. Veremos. É moi curioso, non? Porque, claro, cando ti xa sabes que a boda vai derivar en fracaso, é que iso é moi complicado, non? A mí tamén pasado con amigas que
os mozos todos lle duraban un mes. O sea, o máximo eran 5 meses, xa era como o top. Pero cando ela chegaba xunto a min, me presentaba, era como, ai, mira, estou moi ilusionada, este tal, meu amor, meu cariño, el amor de mi vida. E eu sabía que non iban durar máis de 6 meses. E claro, que faz? Coches cariño a esa persona? Non, é como que se adotas un can de 15 anos, non merece a pena collerlle cariño, sabes? Entón, eu, si de repente, non é por nada, pero si de repente alguén empeza a salir cunha amiga miña e vedes que son borde, non é nada personal, é por isto. Porque sei que, claro, que non me merece a pena. Porque eu hai veces que digo, é que a min pásame, de verdade, e pásame cos amigos tamén. Teño outras amistades que fan amistades moi rápido e moi fuertes, sabes? Entón, conozcoche, vou contigo a tope, vamos de vacacións, e non sei que, non sei canto, eu digo, que esta amistade vai che durar 15 días, porque te vas a enfadar, tal. Entonces eu xa non me esforzo en ser simpática con esa persona, porque sei que vai desaparecer da miña vida. Sabes, sei que para min vai ser como un rei emérito para a reina Sofía, que va a volar, que va a desaparecer. Entonces, pa que? Pa que nos vamos a encariñar a ser amigos? ¿No? Acabas de facer un speech de 20 minutos para justificar que seas borde ca xente. O pareceu unha amiga así de Olario. Dinos esta chica. Esta boda é futuro divorcio. Todas as miñas amigas xa se divorciaron. A ver, amiga, non serás ti que andas a meter mierda porque se divorcie todo Dios. Eso tamén mola, non? A amiga solteira que sempre é como, ui, que vais estar solteira, e te levas 15 anos, que aburrimiento, pues eu estou collando todos os días, sabes? É como, me cago en Dios, sabes? Que che mete celos da soltería. Eso existe, claro. Esas personas existen, sí, andan por aí tranquilamente, tan campantes. No, son máis hijas de puta do que pareces. Sí. Porque despois esta amiga divórciase e dille, vamos a salir e a facer tal. Ai, non vou quedar na casa facendo pan. Me cago en Dios, vendésteme que isto era Sodoma e Gomorra e agora estamos aquí facendo pan. Entonces, que opinamos sobre isto? Pero, perdón, isto é unha consulta, é dicir, eles están consultando. Tampouco me quedou claro si... No, perdón. Queríase desahogar, creo. Bien, eso usadio sempre, que axuda moito. Decídenos a nosas vosas mismas. Non, eu creo que ela ten claro que vai facer, que é ir, joder 1000 euros, emborracharse, joder o fígado. É por joder a boda, é por joder o matrimonio. É por joder o matrimonio. No, e despois unha cousa que dá moitísimo placer e moitísimo gusto, que é cando se separa dicir, te lo dije. Pensei que ibas a decir depois unha cousa que dá moitísimo gusto nas bodas, que é sacar os zapatos de tacón. Non hai nada que dé máis placer que dicirlle a alguén, xa cho dixen, eu aviseite, eu tiña razón, eso... É que non hai cartos que paguen, entón hai que ir ás bodas, disfrutalas, gastar cartos, e despois cando se divorcie, con cariño, e con tranquilidade, con o copo de viño na man, dicirlle, eu xa cho dixen, amiga. Pero, por favor, isto sí que eu digo, por favor, esperade 15 días. Non, 15 minutos é o que hai que esperar. 15 minutos para mí. É que chamamos ao pobre chorando, deixeiro con Carlos, tomas pulo cu, eu dixei. Estabas avisada, puerca. A tope contigo, amiga, me tienes para siempre. Hoxe que é domingo, vamos a la luna a ver al trío Tralalá, pero te lo diré. Esa é a mellor que hai. E pois cando esteades bailando con 2 cubatas, te lo dije, te lo dije, te lo dije. Dino unha cosa, facedio. Cando as vosas amigas se deixen co machacante, facederías todas estas putadas. Por qué? Porque despois, cando consigades que estea ben, que se recupere, que estea de puta madre, vai a chegar un día, vai vos a chamar e vai vos a decir, quedei hoxe con el, ao mellor volvemos. E entón é como, me cago, tío, que puteadeas todo o que podades. O meu consello hacia ela. Os gastos do vestido e os gastos da peluquería non os gastas na boda. Gástalos en ti misma. Que te vas a sentir pibón, que te vas a sacar unhas fotazas para Instagram, que depois es velo na galería e dis, opa! E esos son fueguitos, Esos son fueguitos. Son fueguitos moi caros, pero son fueguitos. Pero son fueguitos. E son polvos del futuro. Ou polvos incluso dese mesmo día. Que se vas a Chicolino, cos camareros podes. Eso pasa. No. Si vas a Chicolino non podes cos camareros. Si vas ao Chicolino, obligan-te a follar tos camareros. Entonces, esa parte da inversión subsanada.
É dicir, porque aí eso está ben. Eses cartos tamén gastan. E aparte vas a comer e a beber conocendo a esta rapaza, ainda que gaste 450 euros en vestido, vai non compensar comendo e bebendo. Porque as 2 botellas de Bombay Safir non lles quita ninguén. Podo dar un consello neste aspecto, antes de que sigas. E senón, unha cousa moi recurrente de Galicia, que é levar á boda unha amiga peluquera. Que xa che fai todo gratis, claro. Non é mala, non é mala. Peluquería e maquillaje gratuito, eso é un punto. Eu dou de consello levar a un amigo porrero. Porque se xos lía el, se xos vai pasando, e entraría un porro nunha boda. Vale, esa parte económica está safada. Ahora, o regalo. Primeiro, 500 euros. Onde vas? Onde vas regalarle 500 euros a ninguén? Eso é o primeiro. E segundo, faille un regalo a futuro. Como que? É dicir, vouche dar 300, 400 euros, nunca 500. Amiga, quérote con locura e vouche dar un regalo. Pero vouche dar dentro dun ano. Se aguantades un ano, dóbolo. Ou mellor, vouche ir dando 100 euros cada ano. Claro, que vaya con intereses. Cada ano que aguantes con este subnormal, douche 100 euros máis. Claro. Claro, si eso estaría ben. E se te deixas no tempo que eu creo que vos ides a deixar, devolvesmos tamén con intereses. Pero, en vez de darme os cartos, devolvesme un Cuba Libres en noites de festa. E, sobre todo, en un tatuaje de la humillación, que todo o mundo fai un tatuaje cando está así nun momento un pouco débil. Antes facíanse cortes de pelo así locos, agora fanse tatuajes. Tens que tatuar un Pokémon, pero dos cativos, dos que non lle gusta venir a Dito ou un destes. No, aquel que era un payaso, que era un Pokémon perturbador. Ti non te acordas, pero... Chavales, non me acordas do Pokémon que era un payaso. Sí, me acordo. Pero xa era dos novos, creo. No, ese eran os originales dos primeiros, que daba un medo terrorífico. Entonces, a partir de agora, o tatuaje da humillación en Galicia é o Pokémon payaso. Esta mensaxe para ti, vale? Que di unha rapaza, mandoume un vídeo e pon, estaba a oílo sen velo e pensei que era telejaita. Joder, soaba igual. Ides a matarme, bicos. E vouche enseñar cal é o vídeo, vale? ¿Qué ha tomado vostede de alcohol nas últimas 24 horas? É o viño. Viño, canto viño? 24 horas, vimín, 3 vasos, sí. 3 vasos. 24 horas. 24, de viño. Sí. Alguna cousa máis aparte do viño? Sí, caña. Caña. Pero caña que é aguardente? Sí, caña, aguardente. Alguna cousa máis? Sí. 3 litros de leite. De leite? Mira, vamos a reproducir isto para comprobar se a telejaita, joder, ti tens que dicir. Vale. Eu dixo, que leche ti viño, veña. Vamos a ver. Alto la Guardia Civil. Que bebeu nas últimas 24 horas? Viño. Nas últimas 24 horas bebeu viño. 3 vasos de viño. 3 vasos de viño. Algo máis? Caña. Caña de aguardiente. Home, non vai ser de cerveza, que son eu, Conchita Velasco, para bebendo cerveza. Por favor, a gente, sea serio. Eu non vacilo a usted non me vacila a mí. E bebeu algo máis? Todo lo que pude. 3 litros de leite. Se confirma, é el. Non mentira, porque eu non podo beber 3 litros de leite. Pois nada, por min xa vamos aquí. No. A isto podemos jugar todos. Que pasou? Corría el año 2013. 13. Estamos no 2013. 2023, ves? No me acordo. Parecía broma, pero ya me vai. Iba a dicir que me foches ao 20. Corría el año 2023. Carla Núñez se apostaba en su puesto de trabajo. Necesitada de ayuda, acude a un atractivo hombre de ojos azules. Como no podía acudir, tuve que ir eu. Entonces pasou o siguiente. Había no programa no que traballamos, bueno, chámalle programa, chámalle comisión de festas como había que mandaron a xente que puxeran o nombre e o teléfono. Poñía nombre, creo que nombre, dirección e teléfono. Entonces todo o mundo poñía o nombre, a dirección e o número de teléfono. Menos un fulano que puxo o nombre, a dirección e Huawei 5G, non sei que, non sei canto.
hasta aquí todo normal, unha persona que se confundeu, que tal, que gracioso, tal e igual. Entonces, dime, Carla, mira o que puxo este, donde pon teléfono, dixo, puxo, Huawei 5 gramos. E eu quedei así en plan. Non é 5 gramos, é 5G. Dixen, camán no corazón, pequén, como pode haber alguén tan gilipollas que poña Huawei 5G e lea Huawei 5 gramos? Non pode haber ninguén máis tonto. Isto quedou aquí. Chega o jueves, poño-me a ver o programa e escoito a Roberto Vilar. Había que puñer o teléfono e este tipo puxo Huawei 5 gramos. E temos o vídeo que o demostra. Sí, o de Roberto Vilar. A Carla todavía non a graban porque sería delito. Antes pon nome, apelidos, localidade, teléfono, Huawei, e pon mate do 20 por 50 gramos. 20 por 50 gramos. Como podes comprobar, todos os tontos van dar ao mesmo sitio. Somos os tontos sodes vós. Hai un Huawei de 5 gramos? Aí, eu deixo aí sembro la duda, non tengo la resposta. E me voy. Xa sabedes, seguídenos en YouTube, en ebooks, en Spotify, en TikTok, en Instagram, na nosa tenda de Todo Mal, que temos cousas preciosas e chulísimas, se queredes. Temos algo máis onde seguirnos. Bueno, que agora facemos directos en Twitch, ben o sabedes. E nada máis, vémonos a semana que ven. Por mí xa estaría. Vaya. Chausilles.